Ben, e outra das tradicións desta noite, a máis curta do ano, é poñer as ervas de San Xoán a remollo para xa de mañanciña lavar a cara coa auga perfumada. Contanos, Marta. A tradición manda e non puidendo ir a recollelas ao monte, son moitas as persoas que se achegan nos mercados a buscar estes ramos coas ervas de San Xoán. En principio, con sete plantas que son as imprescindibles: malva, fento macho, erva de San Xoán, fiuncho, romeiro, xesta e erva luisa, aínda que se poden engadir máis. Antes de que se poña o sol, deberán meterse na auga e deixar macerar toda a noite o rocío para pola mañá lavar a cara con esa auga perfumada para, segundo reza a tradición, purificar a pel. Esta mañá os ramos coas ervas de San Xoán roubabanlles nos mercados o protagonismo a outros produtos habituais. Sí, todos os anos. Xa o facía a miña abuela, a miña nai e eu sigo igual. De sempre, de moitos anos, xa ven de tradición dos maiores. É unha tradición de moitos anos, xa. Bueno, era eu pequeniña e xa había eso. A tradición marca que son sete as ervas imprescindibles para elaborar a auga de San Xoán, malia que cada quen pode darlle o seu toque persoal. Temos a ruda, a malva, a erva luisa, a erva de San Juan ou Nostra Señora, o cotón, a folla da figueira, a folla da porreta en algúns casos, que hai quen a pon e hai quen non. Incluso leva tamén algunha folla de limoeiro, de naranxeiro, que aquí non a ten, pero eu acostumbro a botarña. Unha vez que temos as ervas, hai que poñelas a remollo. Vale. Poñelo antes de que caiga o sol, ten que ser a noitiña no balcón, polas ali, sumérgelas en agua, despois ao outro día collelas fresquiñas para lavar, que está fresca a agua. Hai que poñelas á tarde, durante o sol, a nadar en agua, deixalas aí toda a noite, despois ao outro día esa agua cólase e lavas a cara con ela. Vamos, é unha forma de perfumarse, máis de propiedades pa piel. Pola mañá lavamos a cara e a cara queda máis fresca, eh? Queda super ben, super ben. Augas purificadoras que tras a noite máxica de San Xoán, como reza o dito, liberan de todo mal.